anos no eido mineiro, pois apostamos pola seguridade e o risco cero. E por iso, pois, é moi importante pôr en valor que levamos xa concedidas máis de 80 axudas por un importe total superior aos 4,2 millóns de euros precisamente para combater o po de silicio. Está claro que para nós, para a Xunta de Galicia, pero estou convencido que tamén para o resto das administracións que hoxe tamén están aquí representadas, por suposto as entidades locais, pero estou tamén convencido de que a Administración Xeral do Estado tamén aposta pola minería. É importante pôr en valor todos os avances que levamos facendo en seguridade nos últimos anos. Por ese mesmo motivo, consideramos moi importante a realización de xornadas como a de hoxe, con expertos na materia, tanto desde un punto de vista técnico como tamén desde un punto de vista sanitario. Por eso mesmo, pois, non me queda máis que felicitarvos novamente pola iniciativa e desexar a todos os presentes que, por suposto, que esta xornada sexa proveitosa e sigamos traballando en favor dunha minería sostible que é o que todos queremos. Moitísimas grazas.